O Salón de Plenos do Concello de Ribeira acolleu a entrega de premios aos gañadores dos concursos de decoración de Nadal. Distinguíronse os 3 primeiros clasificados en cada categoría. No que respecta ao escaparatismo, os gañadores foron a floristería Floristerrae, a tenda de moda infantil Cucos e o establecemento de alimentación a tenda de San Martiño. Na decoración de locais hostaleiros, a pizzería de Vicio volveu revalidar o primeiro posto, seguido del Cubano Burger, que se presentaba por primeira vez, e a vinoteca Abuela Gloria en terceiro lugar. Tamén obtiveron o seu premio 3 veciños pola decoración das súas fachadas e balcóns durante as festas. A gañadora foi a guiñense Manuela Domínguez co proxecto Xa é Nadal, mentres que os adornos de manualidades con lana para Navidad, colocado en Avesadas e veciños navideños da Rúa Canarias, quedaron en segundo e terceiro posto. Dende o Concello agradeceron a implicación de todos os participantes que contribuíron a facer de Ribeira un pobo máis fermoso este Nadal. No caso do tema das fachadas das casas, pois o ano pasado foi a primeira vez que se fixo, e a verdade é que con un resultado pois moi satisfactorio. Este ano, pois, outra vez volvimos a ter pois un gran éxito. Eu creo que a xente pois ve o resultado, ve pois o bonito que é poder ver como a veciñanza pois pasa por diante da túa casa e se para a mirar, e dende logo pois eso creo que crea un espírito, crea un sentimento entre todo o mundo que se agradece, non? E que nós personalmente, pois, dentro do Concello, queremos agradecer ese esforzo, ese gasto tamén que facedes en poñer pois as vosas casas moi fermosas. Animaron tamén a toda a cidadanía a seguir participando en vindeiras edicións. A verdade é que o vosso traballo pois tamén é un pulo importante para que o goberno local tamén se poña as pilas, sea capaz de estar á vosa altura. Así que moitas gracias polo vosso traballo e anímamos a que seguides así porque esta colaboración é necesaria.